que se hai. Bueno, bons días a todos e todas. Bueno, autoridades, temos aquí o señor alcalde, que estrenamos novo alcalde nas jornadas. Relatores, temos aí a Clarita, que está un pouco nerviosa, me dixo, pero é verdade que non dá que está. Borja, Sheila, Guille, que está traballando, que vai intervir a través dun vídeo. Bos días tamén aos profesionais do ámbito educativo, da saúde, familias e amigos que hoxe nos acompañades. Como presidenta da agrupación Un Paso Máis, é un orgullo e unha satisfacción darvos a benvida a estas terceiras jornadas sobre a inclusión socioeducativa no trastorno do espectro autista. Isto se vai ser como os premios dos Óscar anuales. Quero comenzar agradecendo a todos os meus compañeros e compañeras de Un Paso Máis polo traballo realizado. Supoño que todos sabedes que na nosa asociación somos todos voluntarios. Simplemente somos un grupo de papás e mamás que nos juntamos para intentar sacar o noso proxecto de presente e futuro adiante, os nosos fillos. Dous grazas tamén por estar aquí, sendo o 50% desta jornada, o 100% en moitos campos de inclusión, a Asociación Aspaber, Loli, que había antes por aí, ahora non la localizo, que sempre está a nosa disposición, dándonos consellos, gracias a unha visita fai pouco ali as súas instalacións, é impresionante, bravo. Agradecer tamén a presidenta de xente de Paseniño, que están aquí tamén, é unha entidade amiga e sempre presente con nós. Gracias tamén pola súa asistencia á presidenta da Asociación de Trastorno do Espectro Autista, do Barbanza, que non a coñezco personalmente, pero despois, se andas por aí, hola, despois te lo son a chave. A ver, hoxe volvemos a reunirnos con un objetivo claro e compartido. Seguir sumando esforzos, compartindo coñecementos e tendendo pontes cara a unha inclusión real e efectiva. Sabemos que o camiño non sempre é fácil, pero precisamente o nome da nosa asociación recolle o noso espírito. O de non renderse, o de avanzar xuntos día a día, dando sempre un paso máis polos dereitos e benestar das persoas con TEA e as súas familias. Ao longo desta tarde imos ter a oportunidade de aprender a reflexionar a través de obradoiros moi prácticos e enriquecedores. Falaremos de estrategias fundamentais como o deseño universal para a aprendizaxe, a estruturación do contorno, a avaliación da individualidade ou a comprensión das conductas dende o enfoque alderiano, pero por riba de todo falaremos de algo esencial, de como garantir que os nosos nenos, nenas e mozos e mozas poidan xogar, participar e ser plenamente dentro do grupo. Quero dar as grazas de corazón a todos os relatores pola súa generosidade ao compartir hoxe o seu sabor, o seu saber e a súa experiencia con nós. E, por suposto, gracias infinitas a todas as persoas inscritas, docentes, profesionais, familias, polo voso compromiso e as vosas ganas de seguir formándovos para construir unha sociedade máis xusta, empática e diversa. Os que repetides, ano tras ano, para o noso gran triunfo, e os que vos estreades hoxe, esperamos estar á altura das expectativas. E senón, non digades. Sen máis, convídovos a aproveitar ao máximo esta tarde de aprendizaxe colectiva e quedan oficialmente inauguradas estas terceiras jornadas de inclusión socioeducativa que esperamos que non sexan as últimas. Moitas gracias a todos, disfrutades da jornada e paso aquí a palabra aos meus compañeros.